Boas tardes, Galicia, son Salvador, membro da Asociación Cultural Dorna, como é Juan Servando, e máis aquí Manolo Carterola. Estamos ultimando os detalles dunha Dorna que fixemos para presentar en Brés. Mañán botámola abaixo, que é o Día de Galicia. E bueno, non nos cabe todo canto vemos aquí nos ollos, de tantos e tantos barcos que hai, e a xente sorpréndese moitísimo da nosa cultura mariñeira. Pois estamos aquí precisamente na praza, no Vilás de Galiza, o que chamamos Praza do Pobo, xunto á taberna, ao lado está o palco, as tres lugares de exposición e sobre todo o mañá, que é Día de Galiza, vai ser o día no que botemos o mar aquí en Brés, unha adorna que se estivo rematando aquí por un carpinteiro de Ribeira. Estou facendo un turno aquí no stand onde están todas as maquetas que representan as embarcacións, que a maior parte delas están aquí, están vivas. Temos un vapor, está representado polo Idri aquí, unha adorna, unha barca de paso, temos unha barca de dornas que tamén a temos aquí, un carocho, o galeón, o bote polveiro, a canoa de muros, a lancha xeiteira, en fin, pois todas as maquetas representativas para que a xente de aquí de Brés poda coñecer en pequeno e tamén en grande todo o noso riquísimo patrimonio cultural marítimo. Que ofrece como a pesca na Galiza, as nosas tradicións na música, os barcos que temos nós para levar o peixe, e máis pinturas, os mariñeiros facendo as redes, de todo. Bueno, pois estamos recibidos estupendamente porque a cultura bretoña e máis a nosa, a galega, son ambas as dúas celtas e parecemos como irmáns. Recíbenos con brazos abertos e non se pode falar nada malo deles. Estou a enseñar aos meniños a facer cestos, unha exposición de cestos do mar de Galicia e do norte de Portugal. Puxenlle o nome un pouco pensando na nosa xente para que se conozcan as pezas. Eu investigo as búsquedas, Paxe de Noia, Paxe de Betanzos, a Patela de Vigo, Cesta de Mariscar, o Muñeco, un pouco para que nos familiaricemos cos nomes e para que a xente, nós e os de fora, as aprecien. A xente, pois, moitos deles non saben moi ben onde está Galicia, moitos outros sí que estiveron, e, bueno, que extrañase un pouco de que haxa tanta variedade de embarcacións, e nós o que facemos é, de alguma maneira, dirixilos ao muelle para que, en un momento dado, miren que non só traemos maquetas, sino que realmente o que temos son os barcos de verdade, flotando e navegando. Onte estivemos confraternizando con Madagascar, con Croacia, con Vietnam, e hoxe fomos tamén recibidos por o presidente de Croacia, co cal Galiza se está deixando ver. Galiza ten un onte e un despois a partir desta feira, deste encontro. Hai moitísima xente en todos os sitios, pero chocalle moito, sobre todo, a nosa construción en Tingladillo da Dorna que mañán botamos abaixo. Pois hai un montón de actividades, tanto de navegación, que é o fundamental, como de presentación das embarcacións, de folclore, de música, pois se farán pasarrúas, remataremos o día tamén se farán 3 turnos de navegación, e remataremos o día cunha navegación nocturna. Son cantidade de kilómetros, a verdade é que é imposible facer todo de un golpe. Logo hai moitísima xente, son mares, onte e antonte eran mares de xente, e o que sí quero dicir é que outro día esta Praza do Pobo estaba chea, petada de xente, escoitando, bailando con todos nós aos ritmos de gaitas, de tambores, ao son das voces do Orfeón de Treixadura. Bueno, eu dende logo que é a primeira vez que asisto e vou impresionada e con a idea de que Galiza estar novamente aquí representada. O mércores é o día, todas as delegacións que están invitadas aquí, os invitados de honra, pois teñen un día dedicado especialmente a eles. E o noso dedicado a Galicia será o mércores día 16, que será pois o día onde todo, digamos, o mundo de Brés gravita en torno de nós de Galicia.